Dentro do proxecto Historia dunha balea, hoxe temos a presenza de don Jesús Rivera, ex-traballador da factoría de Morás entre os anos 60 e finales dos 70. Sí. Don Jesús, cando foi inaugurada esta factoría e cantos anos estivo traballando? Pois exactamente non podo dicir porque empecéi a traballar nela no ano 74, pero sospecho, casi con certeza, que empezaría a principios dos anos 60 hasta finales dos 70, aproximadamente 18 anos ou máis ou menos. A finalización, o sea, foi da industria ballenera, que así era a sociedade, S.A., industria ballenera, S.A., con sede social na Coruña, pois esta finalización foi, digamos, debida a estabilización da industria de alumina e aluminio en San Cipriano, que era totalmente incompatible, por si esta quedaba casi enfrente unha da outra. Entón, a electrolisis que facía a aluminio, pois contaminaba o aire e podía afectar, de hecho afectaba a carne da ballena que se desguazaba nas fábricas. Cando foi de parar a fábrica porque a contingencia de así o consejo de alumina aluminio, pois a xente non quería, o sea, non estaba moi contenta con ese, aínda que foi absorbida toda todos os traballadores foron absorbidos pola factoría de alumina, pois eles preferían seguir traballando na ballenera, porque era máis familiar, era máis, non sei, de outra maneira. Bueno, a miña función era, digamos, de tipo administrativo. Eu facía as nóminas, pagaba, sempre en efectivo, non como ahora, tal. Incluso, pois, cando iba a caixa de aforros a sacar os cartos para pagar as nóminas, xa calculaba incluso os billetes, tantos de 5 pesetas, tantos de tal, xa non me acordo os billetes e pesetas sueltas e todo, porque se eu tiña xa preparado pa abonar, chegaba a ventanilla, cada un xa tiña a súa, porque facían horas, o mellor, e tal horas, entonces claro, uns cobraban máis que outros, un pouco máis, e todos os poneiros era o mellor pagado, indudablemente, porque tiñan, supoño que tiñan, ainda que eu eles nos pagábanos Vigo, Coruña, non sei, pero creo que tiñan un superávit por ballena cazada ou polo que fora, non? E tal, non sei, o sueldo, sei que tiñan un buen sueldo. Tanto así que cando viñan moitas veces, pois paraban ou pasaban unha noite aquí, algunhas veces, e invitábanos a cenar ao Nito, outro lado, non? E se importaba gastar un pouco de cartos con nosotros e tal, porque tiñan ese ingreso que tiñan. Cal era a área de actuación dos baleeiros que traballaban para esta factoría? Pois, bueno, eles aproveitaban, digamos, o tránsito que facían os animales que iban de, digamos, de camiño, que pasaban por esta zona. Calculo que desde Cabo Peñas, en Asturias, hasta Portugal, digamos, toda esa costa que había era, digamos, o que se traballaba máis. Porque, claro, despois estaban, tiñan, digamos, os náuticos, os que establecían, pois, coordenadas ao seu xeito, porque estaba a factoría de Cangas, sí, de Morrazo, e estaba de Cé, en Caneliñas. Entón, cada unha tiña, digamos, que a súa área, os seus cuadrantes, e daí esa era a forma de traballar que tiña. E cada, digamos que cada factoría ballenera tiña dous barcos, digamos, asignados, ainda que podían intercambiarse, era raro. Era raro que se intercambiaran sin haber motivo ningún. Cada unha tiña, aquí en Morás, pois tiñamos o Carrumeiro e o Cabo Morás. Que especies de cetáceos eran os que se cazaban? Sí, bueno, eran o que a ballena común, e o cachalote,
echalote pescábase, era máis, digamos, abundaba máis que a ballena, ¿no? De hecho, pescábase máis na campaña, tres veces máis que unha ballena. O, más ou menos o total de campaña podían anotar unhas 50 ballenas. Mentres que o cachalote chegábanse a alcanzar 150 ejemplares. Muy bien. De cachalote. Como eran os métodos de caza a bordo dos baleeiros? Pois eran, digamos que, algo que se chamaban de pesca, pero claro, como había que emplear, pois, digamos, detonantes, creo que era a pólvora para disparar, digamos, o arpón, que era o impacto con que terminaba matando o animal, pois eran os clásicos arpóns que levaban disparados, claro, por os arponeiros que se dedicaban a eso, aparte do patrón do barco, que era outra misión distinta do arponeiro. Unha vez que a balea chegaba á factoría, como era a xornada de traballo que había dentro desta? Bueno, a xornada era inmediata, porque claro, eso non se podía desaproveitar o tempo para o consumo, para o comercio. Pero claro, o tempo de traballo non había, era, digamos, a destajo. No sentido de que, claro, hasta que se terminaba, tal, e depende da hora de entrada ou como fora. A veces que entraba, pois, incluso de noite ou anoitecer, cando chegaba a factoría. O mellor pescaba, pois, non sei, dúas horas antes, tiña que emplear ese espacio de tempo en chegar á factoría. Entonces, claro, en ese tempo, pois, avisábase ao personal que estaba sempre disposto. Por iso eran fijos discontinuos. Estaban sempre dispostos, esperando a chamada que no tempo de campaña que pudera producirse en calquer momento. Os arpós que se reparaban ali, incluso porque moitos arpós, claro, a forza da ballena, pois, digamos que non que os destrozara, pero sí que os retorcía. Entonces había que volverlos a enderezar, había un puesto na factoría dedicado, que era un ferreiro, sí, que se dedicaba, pues, a preparar o arpón para o siguiente empleo. Cando viñan, había un carpinteiro, e claro, por ejemplo, viñan, avisaban de Vigo, do outro lado, ou de Coruña, que viña, pues, unha cisterna, ou dúas, ou que fora, a sacar aceite. E viñan a sacar aceite, entonces eu collía e iba a cisterna e iba a pesar esa cisterna, pesaba aquí no muelle, en celeiro. Iba ali e pesábamolo, e tal, vacía o tique, salía. Esa era outra das funcións. Que tamén avisaban, yo tamén a calquer hora, había que estar disposto para ir ca cisterna e pesala. E canto mediu a balea máis larga que chegou a Morás? Pois estaba ali, porque como dato curioso estaba, pois, delimitada na parede, e alcanzaba 23 metros, exactamente, 23 metros. E pois o normal era unha balea xoven para o consumo humano de 16 metros, máis ou menos, e pois había 17, 18, 19, tal. A máis grande foi 23. Cal eran os produtos que se destinaban ao uso cotidiano que se extraían, sí, das baleas? Se extraía, pois, a carne para o consumo humano, se digo. Cando unha ballena, digamos, era un pouco, digamos, cunha carne máis, non tan dútil, tan tal, un pouco máis dura, ou, digamos, depende da edad da ballena, pois, metíanse en frigoríficos. E despois esa carne, pois destinábase, iba casi sempre para Vigo, que eu saiba. Iba para Vigo e ali os japoneses, pois, almacenaban de alguna maneira e ao final da campaña collían e levaban para o Japón. E a carne que salía, que iba para Vigo, pois salía aquí en camións de Xoves, generalmente de Suárez, que ten unha empresa de transporte, viña con os camións, enchían e eso xa se encargaban os japoneses, viñan dos outros japoneses que estaban aquí durante a campaña, que se encargaban eles
encher o camión e mandalo para lo e todo eso. Pensé, sí, pois era unha carne agradable, ben como a de ternera, estupenda, a min gustaba moito. Pois che vou por dicir, podo por dicir que casi tanto como a de ternera ou máis. E máis por qué? Porque non tiña esas estrías, ou como se quere chamarlle, de grasa e todo eso. Era moi compacta e moi, moi comestible, digamos, incluso á vista. A miña muller pues, adobaba como adobaba unha ternera de carnicera, exactamente igual. O aceite, porque creo que era bastante cotizado, o aceite de ballena, para moitos usos industriales e de outro tipo, non sei, incluso cosméticos e todo eso, o aceite de ballena. E había, pois, un pequeno laboratorio, que eu non usei, pero o gerente, pois, usaba e medía a acidez do aceite, probaba a calidad do aceite, a acidez e tal. E, pois, había outro produto, que era, cando non había outro aproveitamento, pois, esa tal, pois, facíase harina, farinha de... O covillo do cachalote, pois, dicían que tenía bastante proporción, que se empleaba bastante proporción de marfil. E pasa que, bueno, non creo que fora moi explotado, porque, claro, o cachalote 150 animales e tal non era unha producción suficientemente abundante como para explotarla a gran escala, digamos. Entonces, pois non sei, pero sei que sí que tiña moi boa proporción de marfil. En canto, tamén había algúns animales que debía ser o animal que criaba esos cálculos renales, como un humano, máis ou menos, vamos, que se chama o que é o ámbar, que era bastante, bastante moi cotizado, en joyería e tal, pero non era moi frecuente, digamos. Logo nos anos 70 documentouse unha baixada moi alarmante do número de poboacións de baleas a nivel internacional. Notou vostede esta baixada de baleas no número de caza de baleas? Non se notou moito aquí nesta factoría de Morás. Podíase ao mellor, pois se se cazaba 50, que se cazaran pois 42, 43, pero iso non se pode chamar disminución. O problema é que, claro, tanto Greenpeace como estes ecologistas, ese Remogo, acosaban bastante, porque, claro, o que diezmaba a colonia destes animales eran os rusos e os japoneses, que usaban barcos factoría, o que se permitían, pois, cazar, pois, 3.000 ejemplares na campaña. E, claro, 3.000 ao de 50, pois, non hai ni proporcionalidade, non? Entón, claro, ese xente era o que debía de acosarse. E logo notábase as presións polos grupos ecologistas na factoría? Non, se digo que non chegaron a interferir, non? Comentábase tal e cual, pero non chegaron a interferir. Pasados xa moitos anos de que se cazara a última balea en Galicia, crees que foi justificada a prohibición de caza de baleas? Pois, aquí non creo. Non creo que fora justificada, porque, digo, aquí, pois, que se cazaban era esquivan en tránsito, que pasaban, unha pequena parte que transcorría, non sei, para o animal, claro, son, digamos, movientes, como quere chamar, que van de tránsito, pasan, e claro, a caza, pois, é moi limitada. E non creo que pudera afectar moito. Bueno, señor Rivera, moitísimas gracias pola súa atención. Bueno, pues nada, espero que lle sirviran de alguna utilidade.